Ola, que tal? Moi boas, benvidos a unha nova entrevista aquí en Atlántico TV. Hoxe, Rocío Salgado, Anxo Fernández. Que tal, como estades? Da Sala Ártica. Que tal? Moi ben. Moi ben. Moi cómodos. Vimos falar un pouco desa programación que xa tedes. Bueno, agora estades de vacacións, iso sí. Sí. Merecidas. Pero xa tedes a programación do próximo semestre. Contádenos un pouco como vai, que paus vades tocar? Bueno, vamos a seguir consolidando a nosa programación en base a ciclos anteriores que xa viñamos realizando, como o Festival de Comedia, co que abrimos sempre todas as tempadas. Vamos a seguir co Festival Peque Ártico de Nadal, enfocado a familiares, eso xa máis en decembro. Temos a programación regular habitual, e este ano pois queremos tamén dar un pouco máis de fincapé a aquelas programacións que están un poquinho máis escondidas en Ártica, como pode ser o Cámara Ártico, que tamén podo aproveitar un poquinho para dar un pouco de altavoz, que creo que é importante, non? Que son estos músicos, non? Que teñen estes tipos de música que igual antes era moi convencional, por exemplo, un cuarteto de corda ou un concerto de jazz, un minimalista ou free jazz, donde actualmente non están atopando esos lugares onde poder ser expresados, non? Onde poder hacer a arte, pois estamos acollendo en Ártica. Entón, cada segundo venres de cada mes sempre hai un concerto dedicado a este tipo de músicas para darlle cabida tamén ao espazo cultural, non? Tamén temos a programación off, que creo que é algo guai, que é diferente porque é un espazo aberto onde non ambigú, onde podes estar tomándote algo mentre disfrutas dunha peza de teatro de improvisación, narración oral ou títeres ou o que fora, sabes? En plan, teatros de obxectos, e creemos que tamén é algo potente. Traemos tamén este ano unha compañía de Argentina que para nós é un luso eterna sala, como é o Rayo Misterioso, que ten unha estética e unha maneira de facer teatro moi peculiar, que creemos que debería ver todo o mundo porque é algo fascinante, a nos fascina moitísimo. Bueno, vamos coas programacións. Estrenamos algo que hai que dicir. A compañía estrea novo espectáculo. Temos o Festival de Curtametraxes en setembro, a finales de justamente o último finde. Despois dese finde, pois, nos estaremos estreando a nosa peza con isto nun acto político dirixido por Tito Asorei, bueno, co equipo anterior que fixemos non pasarán, que creo que é moi interesante para darlle unha continuidade, non, ao traballo que estamos facendo como axente cultural, non, do propio de Vigo e como expresión da realidade que nos toca vivir e os contextos, non? Resumo que cando abramos portas en setembro hasta o 31 de decembro non se para. Eventazos. Sí, porque a xente liga moito a Sala Ártica, digamos, o teatro, pero xa vexo que non só é teatro, e aparte tedes unha escola de interpretación, sí. Tedes a vosa propia compañía, sí. Tedes asesoramento. Bueno, Rocío, contanos un pouco que cantas cousas tedes, Buah, no, somos un equipo moi pequerrechiño porque somos Marcos, Fer, Anxo e eu, pero curramos un montón. E a compañía ahora mesmo está nun moi bo momento, vimos de ser escollidos en Camiño Escena Norte, vamos a xirar con Non Pasarán por o camiño norte do Santiago de Compostela, que pois creo que nos toca Cantabria, Asturias e País Vasco, e é unha oportunidade moi chula. E tamén, nada, estamos de xira co Libro da Selva, que é o anterior espectáculo infantil que acabamos de estrear e que estábamos triunfando e estamos moi contentos, e esta nova estrea de Ártica pues, tamén pinta moi interesante, e isto é solo como a compañía. A nivel formación, a escola está tamén nun moi bon momento, temos como 120 alumnos entre nenos, preadolescentes, adolescentes e adultos, que abrimos matrícula agora o 20 de xullo, non sei nin que... Sí, quedeime en xuño. O 20 de xullo para novas persoas que queiran entrar e probar no mundo do teatro, porque, vamos, é unha maravilla. Unha vez que probas, non o podes deixar. Iso quería falar eu. Tanto a xente di que cando empeza a facer teatro engancha. Realmente é así. É así. Sí, porque unha vez que colles esa dinámica do teatro, deixalo, é como imposible, non podes, é como que te atrapa o teatro e é contagioso, e acabas traendo a todo mundo, e vide conmigo ao teatro. É como unha especie de comunión, non? Entre xente que o traballo en equipo, creo que hoxe en día que está un poquinho máis de capa caída, non? Está triunfando un poquinho máis o individualismo, a xente ve que o traballo en equipo pois te realiza. E o teatro ten isto, de que pouquinho a pouco vas montando, a xente te vai axudando, os teus mestres te van guiando,
tamén te axuda a superar certos medos que tes. Sí. Entón, pois creo que empeza a verse un valor, non, no propio teatro que bueno, que antes existía moito máis nos centros culturais e tal, e agora mesmo pois o estamos levando a cabo pois nunha sala privada, aunque nos centros culturais tamén se fai, é unha labor que nos decimos que é moi importante que a xente siga empurrando por esos espazos porque senón se perden, e a base do teatro tamén está aí, entón, por que non engancharse aí? Moita xente se engancha en Ártica ou se engancha nun centro cultural, e vai ao centro cultural, vai a Ártica, vai á escola municipal. É algo impresionante, no, como está a repercusión que ten a motivación de facer teatro. Ponerse un escenario que moitas veces eu, por exemplo, que non son actor, eu digo, teño un valor. E ás veces, pero hai outras personas que se apuntan a teatro non só por obxectivo de subirme a un escenario, senón por todo ese período de aprendizaje, porque nos non temos como objetivo chegar a, bueno, que creen un espectáculo, non? Sino que o objetivo da escola é, pois, formar, enseñar que significa o teatro, como consigues ferramentas para a túa vida diaria tamén. Entón, dende que empezamos en outubro ata decembro, hai como unha primeira aproximación de ejercicios de improvisación, de xogos teatrais, de xogos corporais, e hai moita xente que ven á escola solo por eso, sin pensar en vou crear un espectáculo a final de curso, e hai persoas que non queren mostrar, simplemente veñen por esas porque te formas, incluso te axuda a falar en público, o teatro é útil para todo, como proxecto integral Ártica, eso da formación está moi ben, porque unha ventaxa que ten estar na nosa escola é que moitas veces na nosa produción profesional, o que logo amosamos, eles son parte tamén, poden velo casi in situ, como se está traballando, ven como se está creando a escenografía, poden vir a un ensayo, poden ver a preestrea. Tamén estamos como unha idea, non, de como configurar esta escola tamén para hacer unha escola de espectadores, donde a xente se siente integrada, de que non só veñan a Ártica a ver teatro. Nos creemos que é necesario que vexan teatro en todos lados e logo partillar, que é importante. Por que non facer unha escoliña, unha integración onde todos vamos a ir ao Caixa Nova, ou vamos a ir ao García Borbón, vamos ao Ensalle, que tamén teña unha liña de programación super interesante, ou vamos ao Teatro Municipal do Concello de Vigo, e logo xuntamos, e iso creo que é máis importante, non, do que parece, non? O feito de poder unir expresións, ter pensamento crítico, intentar que dende o teatro, dende a cultura se pode moldear a sociedade, non? Sí. Ademais, según, correxídeme se me equivoco, según teño visto, a Ártica, a compañía Ártica Ecía comezou no 2020, non? Sí, no 2020, sí. Non moi bo, para comezar, contádenos un pouco como foi ese inicio. A verdade é que nos viñamos de traballar noutra compañía, e nese ano, cambiaron moitas cousas, cambiounos moito a mentalidade, e tiñamos que empurrar a unha. Entón, xurdiunos unha oportunidade co Centro Dramático Galego, que quixo facer unha coprodución ca Sala Ártica, para axudarnos un pouco nesas épocas un pouco turbias de pospandemia, en plena pandemia. Entón, fixemos como un estudio de públicos ca nosa escola e demais, con un espectáculo que era Cambio de Foco, que, non era un espectáculo, era como un traballo de buscar que é o que lle interesa ao público. E dende aí, foi como que se nos encendeu algo dentro que dixemos, pois igual temos que tirar por aquí. Ese traballo foi maravilloso, porque aparte xuntamos a unha compañía tamén en un espazo aquí de Vigo que é artística, que está ali en calle Barcelona, que para nós son referentes, non? E poder ter a oportunidade de poder traballar con eles. Nos abrimos a coproducción a 3 compañías, que era a nosa, a Nauta de Santiago de Compostela, que son chavales jóvenes que veñen dunha ola de Europa aí moi interesante tamén, de teatro físico, de monicreques, de máscara, e a artística, que eles quixeran facer un traballo de teatro abstracto. Entón, baixo unha mesma peza de texto, creamos 3 propostas diferentes. E logo mesmo o público opinaba sobre o que acababa de ver, con cales empatizaban máis, con cales gustaban máis, e iso foi o que traballamos, un poquinho de investigación, porque non se podía abrir prácticamente ao público. Pero foi o inicio do que nos dixemos, jolín, queremos que a xente nos apoia, non? E creemos que detrás de todo isto está tamén a motivación de
de poder expresar o que nos acontece. E empezamos a traballar. Fixemos o seguinte espectáculo esa Fredariña, que foi un traballo sobre a memoria, a través dunha familia, logo un traballo sobre o acoso escolar e o bullying, que foi Mosca, e a partir de aí pues, xa non pasará, o libro da Selva tamén, Pum, que tamén trata sobre o medo descoñecido, todo isto que está hoxe tan candente, e é maravilloso ver como a xente está respondendo, e de que isto que nos temos, de decir, bueno, eu quero poñer isto en escena, vemos que empatiza con moita xente e que a xente pues, se siente identificada e de repente pues, están todo o día preguntándonos cando vamos a estrenar, onde podemos volver a ver o espectáculo, que se... ver este como está Foi un mes fomos a Narón, a un espazo como Pazo, que é brutalmente grande, que está bastante cheo de xente, e a xente quere volver que vayamos, queren que repitamos, saben, pero dices, jolín, sabes, está trascendendo a uns niveis que creemos que é o que nos queremos, que non só sea un feito de facer unha obra de teatro. Claro, e aparte é interesante porque tratamos temas moitas veces, neste caso no teatro infantil, que como, este tema no teatro infantil, pois os pais están nos dicindo que ben explicado, que ben, porque así podemos falar desto en casa, entonces están como retomando cousas, porque por exemplo o tema da memoria, de como guardar a memoria, de como se van perdendo os recordos, de como, de como unha avoa se vai facendo maior, é duro de tratar. Difícil, é duro. Claro, e neste espectáculo eu creo que nos quedou super... Está con mimo e tan poético, que a xente se emociona moitísimo. Divirteste moito tamén, por outra parte, porque ao final é unha historia de piratas, pero por outro lado é como... que ben falar desto e poder falalo con nenos e poder entendelo de outra maneira, sin que sea traumático. Sí. Eu creo que ese traballo que está levando a compañía, que é moi noso, está funcionando moi ben. Agora, para rematar, imos coa pregunta de como está a saúde do teatro, porque sabemos que o cine está moi ben, o teatro como está neste momento? Bueno, é difícil valoralo, o sea, cando falamos antes detrás de cámara. É difícil valoralo, non? É dicir, cuantitativamente nos podemos falar que estamos no noso mellor momento, porque cantidad de xente que viu na temporada pasada foron 15.032 espectadores, para nós é unha cifra altísima polo efeito de que somos unha sala de 150 localidades, unha sala que programa moitas veces propostas alternativas como danza ou propostas contemporáneas, outras máis convencionais e tal, pero eu creo que o estado de saúde está un poquinho, non sei, a mí me dá que non está del todo ben, sobre todo porque non sei, a xente está moi metida tamén como parte da creación de públicos, non? Que a xente suele elixir certas pezas, non? Como comedias ou algo moito máis mainstream, e non se atreve con outra parte do teatro, non, que tamén moito máis interesante. Entón, que sí, que está a nivel de público, pois pode ser que estemos ben, pero a nivel de calidade, non, do público, creo que fai falta un poquinho máis de reflexión, non, e atreverse con outras propostas, porque non está mal emocionarse. Non, é importante de saberlo, non está mal emocionarse, non está mal pensar, ter unha reflexión crítica, non está mal falar despois da peza de teatro. Moitas veces o que está acontecendo, que nós tamén programamos ese tipo de comedias, veñen, pero é un rollo de ves unha peza, disfruto e desconecto. Importante. Entón creo que o traballo do teatro actualmente como valor cultural e artístico, sobre todo non tanto como ocio, sino como cultura, ten que estar no lado de que estamos facendo como sociedade, non? Reflexionar, compartir, que isto é o novo que estamos ahora facendo en Ártica tamén, que, bueno, xa aproveito tamén para decirlo, de que cada sábado de espectáculo de adultos vai haber un coloquio coa compañía, que é moi interesante, onde a xente pode compartir cos propios intérpretes, directores, o que percibiron da peza, poden preguntar aquilo que non entenderon, podemos compartir, que creo que é importante, non? Porque estes tempos de hoxe están vindo moi motivado tamén por unha orientación política determinada ou unha orientación tamén do pensamento, que non está mal tampouco, pero poder compartilo e poder reflexionar sobre o que consideramos que está ben ou que está mal, que pasa con este arte ou que pasa co outro, eso creo que é máis importante xa que o mero feito de ver unha peza de teatro. Xa, sí que eu quero preguntar, se non sei se é beneficioso ou é perxudicial,
que as figuras tan relevantes do cine, fai pouco tivemos aquí a Ricardo Darín facendo teatro. Esas figuras tan relevantes se fan ben ou fan mal no feito de que eles estén facendo teatro e tampouco se coñeza tanto que esa xente que son estrelas do cine, realmente eles comezaron no teatro, moitos deles. Bueno, claro, que estás falando de Ricardo Darín, xente de Argentina, que les teñen no teatro metido. Que estamos falando do top, sabes? Eu creo que, por exemplo, Morris, tamén, por unha figura bastante importante, é unha persona que a nos apoia moitísimo. Non? Presentamos unha programación, ele en Instagram ou en Facebook, que é comparte, é un mero feito de o detalle solamente, non, de decir Morris apoia esta proposta, fai que teña moita máis repercusión, non, é dicir, e moitas veces o que botamos en falta do teatro é que esta xente que empezou no teatro se acorde tamén un poquinho de esta xente que non temos esa relevancia, ou seus compañeros que non teñen esa relevancia tamén poden ser apoiados, non solamente co feito de decir, oes, hai que apoiar este proxecto cultural, ou hai que ir ao teatro, entón, xa que esta xente, o público, é bastante condicionado por os medios sociais e as redes sociais, non lles chega esa mensaxe igual é importante, non? Decir, non te esquezas donde empezou, e aquí, por exemplo, en España eu boto moito en falta eso. En Galicia conto a Morris porque o temos aquí é noso, é de aquí de Vigo, entón é un luso poder ter unha persona que el dice, jolín, eu cando empezaba en Artello, porque toda esta xente de Artello tamén pasou ben pola sala, decir, Santi, Rosa, Antonio, Alfonso, moita xente desa quinta que foi maravillosa, que foi o que profesionalizou o teatro a nivel galego, están de certa maneira un poquinho vinculados con nós, non? E non se esquecen que eles tamén tiveron unha sala que era a Sala Carral, e todo aquilo que lles implicaba todo o traballo que entón, eles como lembran, o importante é facer memoria, non? De repente ese apoio pois é moi importante. Outra falta de, por exemplo, claro, es que esta xente está en Santiago e eles, claro, viviron a NASA, que é outro concepto, non? Outra sala que para nós tamén é moi hermanosa, o Galán, pero claro, esta xente podía decir, ostras, mira, podo ir a apoiar un poquinho estes proxectos porque de aí é onde nace os seguintes xeracións que van a chegar ao cine ou o teatro. Que igual temos o próximo Darín aquí, claro, non sabemos. Non sei máis, de feito, de Darín está guai que o menciones porque nós temos un amigo ali en Argentina que é Gabriel Fernández, que traballa moito con el en cine, e el decidiu que quería facer a súa peza de teatro que se chamaba Gallego en Ártica. Non se foi ao García Barbón, pero estar aquí porque se identifican moito coa sala alternativa e co teatro independiente que ten moito valor ali en Argentina, entón dice, bueno, pues, como non vou a ir. Que foi unha experiencia. Foi unha experiencia. Sabes, unha persona que fala galego, pero fala un galego argentino. Pero claro, cando se pone no papel que interpretaba o seu abuelo era brutal, porque era como, guau, tío, a mí me recordaba muchísimo a miña abuela falando un galego así pechado de non sei que, o peixe e eu dicía, bueno, me lo acabo de creer, é increíble. E logo terminaba o bolo en Argentina, o sea, non tiña como non estuvo en Galicia nunca, entonces era como impresionante. E logo terminaba o bolo e era, che, que vos parece? E era como, guau, el choque cultural era enorme, era maravilloso. En resumo, que hai que ir máis ao teatro, iso hai que disfrutar máis do teatro que ten a súa amiga e a súa diversión. Sí, por que non dicilo que será o único que quede real, porque aí ya está tocando todo, como a xente xa non diferencia o que é real o que non, se es por yo. No teatro vas a ir ao teatro e vas a ver ao actor sudando, sobre todo en Ártica. E todo eso que vas a saber. Rocío, Anxo, moitas gracias e a seguir con esa maxia do teatro. Moitas gracias a vos. Moitas gracias. Un placer, cando querades volveremos.